Raúl Sampedro guíanos pola súa nova vivenda en Casardeita, parroquia de Macendo, unha casa de 2 andares típica da comarca do Ribeiro, coa adega no baixo e a vivenda no andar superior. Un amplo corredor no que instalaron o único que rescataron do incendio, unha lavadora que acababan de mercar e aínda non estaba instalada. Todo ardió, todo. Foi o 24 de decembro, andaban coas últimas compras da Noiteboa e cando chegaron á casa isto foi o que atoparon. O lume devorou ata o teito con todo o que había dentro. Raúl e os seus 2 fillos levan desde entón vivindo da solidariedade dos seus veciños, que ata lles prestaron unha vivenda provisional. La gente se comportó demasiado bien. A propietaria da casa nova tamén lle rebaixou o prezo. O primeiro que fixeron foi reparar as pingueiras do teito e renovar a instalación eléctrica ante o medo de volver pasar polo mesmo. Retornado de Venezuela, o que lle preocupa agora a Raúl é o emprego. Ten tido traballos temporais, pero agora mesmo está sen ingresos con 2 fillos ao seu cargo.